días. Bos días. Quen nos veu a visitar logo, Carmen? A miña A túa avoa. E que nos ven a contar? sobre os xogos tradicionais. Ajá, moi ben. Pois nada, como se chama usted? Eu chamo-me María Teresa. María Teresa. Pois nada, cando usted queira. A ver, vamos, primeiro repartimos, vale? Para todos os nenos. Buenos días. Bos días. Adiante. A ver, ¿qué? Quen é? Quen chegou? E darás unha aperta ou que? Ah, Adorar. mira, Hugo, séntate por aquí coa abuela. Veña, reparte. Vamos a repartir. A Hugo tamén, A ver. Madre mía, qué sorte. Mira, o abuelo que me trae canito. O pídome, sabes lo que é o pídome? Esa es música. Eso é música, verdad? Pois o pídome era estar nunha parede e irse movendo sin que che viran ou desde atrás e irlle tocando a parexa de diante. Eso era o que era o pídome. Que máis xogos tiñamos? O guá, o pañuelo, xa non me acordan máis. Facíamos unha roda dunha bicicleta ou de outra cousa. Un agiador. Un afiador, Un afiador. e levábamola, botábamola, e dali con un pau ou con un ferro así, íbamola agiando a ver quen chegaba máis longe. Nos antes non tiñamos o que tendes vos hoxe, que hoxe tendes moito teléfono, moitas cousas, nos tiñamos que xogar Moita cilindrada. cas cousas que nos facíamos, porque nos os pais non nos las compraban. Tiñamos que facelas nós. Entonces, pois nos ingeniábamosla para ter xogos. Teresa, era verdad? Sí. Non sei se quere xogar con eles as canicas. Enséñalle, xa que as teñen, non? E despois salimos afora cando el explique, vale? Explica usted un pouco, salimos afora e xogamos todos. Sí. Vale, os xogos que temos. Pois nada, explíquelles. As canicas, o que facíamos era poñernos por parexas, de 3, de 5, según os que fóramos, facíamos ou unha circunferencia, ou media circunferencia, ou un triángulo, ou un cuadrado, un hexágono, según os que fóramos. En cada punta tiñamos que poñer unha bola. E despois facíamos unha línea aquí, o couso estaba ali, lanzábamos o que sacara as bolas e non quedara no centro do rombo do que fixéramos, ganabas. Se quedabas no centro ti e a bola fora, perdías igual. Despois, o que máis cerca quedara, pois despois si se facía así ca bola, a quitalas pa fora. Ou se non facíamos un burato no chan, que lle chamábamos guá, deixámosla moi lisiño, e primeiro lanzabas desde o guá hasta a raya que tuveras, a ver quen salía primeiro. E facías o mesmo, lanzabas hasta o guá, si entrabas, xa ganabas, se non entrabas, despois, ca bola co dedo, así ou así, tirabas ao guá. O que máis cerca quedara era sempre o que empezaba. Eso era o xogo de bolas. Pois ese podemos probalo fora, despois facendo un buratiño. Sí, Guá, pues un guá. E o anterior podémoslo probar aquí, tamén. non? Probámoslo, sí. Pero temos que deixar a Teresa que nos organice. Sí. Muchas gracias. Sí que trouxe unha billarda que me fixo Franco. Ah, eu logo, Hugo, quen veu? O teu avó, e como se chama?
Así é como lle chaman na Arousa, non? A veces. A veces. E o seu nombre sábelo? Benito. Porque a veces non lle sabe o seu nome. Vale, que nos ven a contar? Que nos ven a contar? Os xogos tradicionais. Vale, por eso invitamos a avoa de Carmen e a avoa de Hugo xuntos, porque viñades a falar do mesmo. É a mesma cousa, que Sí. tirar a cotelo, e pois era, para xogar a bola xogábase, primeira, truque máis truque. Pie, se non che cabía ao pé, perdías, era pie, paso de bola, e tirar ao agua. Se chegabas ao agua, ganabas, e ganabas unha bola ao contrario. E pois había os payasos, a panidiña, e pois había outro que era a pochada, tirábanse polo aire, e facíase un círculo, o que quedaba fora metíase dentro, e o que montaba un payaso ou outro, ganaba todo. E máis a Vituria, non te acordas? A Vituria cas aquelas, que tiña unha chisma de mármol, era unha Vitoria, eso. Hombre. No. Era o que había antes. A billarda, os cacharros metelos nos cordeles, caír, pero bueno, que caía xa caía, o que non caía, aguantábase. Pelota non había, e que tiña unha pelota, era un artículo de lujo. Era un artículo de lujo. Claro. As pelotas, como non tiñades, como facíades? Facíadelas vos, non? Nos templar feitos de bolsas de plástico, enrollar, amarrar e xogar. E igual chegábamos a un sitio e viño un home ou quen fora, e levábache. Pensaba que era unha pelota, cando vía que era tal, día, como me engañaste. Home, se non tiñamos pelota, que llevamos a facer? Claro, claro. Ves, estos payasos é así, ves? Xogabas así. Tirabas así, ves? Había que tirar así. Hacías un círculo que quedaba aí e depois tirabas. Ves, casi. Casi. Ves? Montou. Ganaste los Ao todos. montar, ganabas todo, ves? E isto. Pero iso tamén son que se ganaras. Xa, pero era así. Era así, era. Tiñas que conseguir que se puxeran un encima do outro, non? Ademais aquí hai un payaso. Sí, ai. E a paredinha é esta. A ver. Era... O que pasa que estes son moi Son aclarados. moi... Xogabas así, ves? Era o mesmo, non? Intentar que caeran un encima do outro. Encima do outro. Eso xa non me acordaba a mí. Era como era no camiño, daba un poquinho de vento e repoaba, e pode chegar a cagar. Claro. E canto máis xuntabas, millor. Era mellor con vento, non? Que tiña máis emoción. Claro. Era moi difícil. Difícil, non? É o payaso que ten que E caer. as cordas dos cabos, das dornas, nos ingeniábamos para ter con que xogar a corda. Claro. Foi isto aquí. Non había... Ves, eran estes, mira. Eso é moi interesante, Hugo, Estes eran porque... os payasos, ves, que había antes. Sí, don caixas dos mistos. A casa dos mistos. Vos acordades que outro día falamos diso, das caixas dos mistos que non sabíades o que era, claro? Sí, pois isto recortábase. Eso recortábamos e facíamos... Sacaba yeso. Claro. Sacaba yeso e se estaba. Coñecedes os mistos? Sabedes o que son os mistos? Enséñalle un... Non sabes. Ese antigo, sabes? Encendémoslo por cerilla. Enseña un... E as cerillas, chicos, conocedes as cerillas? Chamábase... Pai, nai e fillo. Pai. Pai, nai e fillo. Pois claro, vos tres en raya, ahora xa máis moderno. Bueno, pero é o mesmo xogo, non? Xogas igual. Xogas o mismo. É o mismo, só que é tres en raya. Pero Claro. son 4 círculos e Porque moitas veces chegaba a mí e dime, agora xogamos a tres en raya. É que é iso? Pero sino que é pai, nai e fillo. Claro, Se me dá este, lá. claro, normal. E o trompo, a billar, xogábase todo, era o que había. Bueno, o trompo ainda lles ensina aquí o profe a xogar, verdad? Sí, no, me llevo todo a él na casa. ¡Hala! Mira, canicas e tres en raya. Sí. ¡Qué sorte! ¿Sí? Jugar toda la vida, chicos. Algo para darlle ao abuelo, non? Para que non nos olvidemos despois. A ver, que temos por aí? Que é, Hugo? Que é? Un diploma? E por que lle damos un diploma a Teresa e outro a Benito? Por que lle damos? Moi bien, moi bien. Por que lle damos? Merecen ou non merecen por vir aquí? Ah, e que máis lle temos que dar? Gracias. As gracias. Moi ben. E... Ah,
que vamos a xogar, non? Vai. Tirar eso. Así. Vale, me Como cerca queda de rayo.